extraordinario siguiente ao 2020. En canto a Economía e Facenda, o primeiro punto, aprobación da Conta Xeral 2018. Temos un cambio para a conta. Coa intervención iníciase a paso a tramitación oportuna a conta xeral do exercicio 2018. Dita conta foi sometida a informe da Comisión Especial de Contas en data 23 de dezembro de 2019, resultando determinada favorablemente. A conta xeral regulase na seguinte regulación: Real Legislativo 2 de 2004, Lei 597, Real Decreto 500/1990, Lei 47 de 2003, Real 97 siguiente de exercicio integral de normal para a administración local, Orden AP 1781/2013, Orden AP 419/2014, Lei 7/85 e Lei 2/2012. De conformidade co artigo 212 do texto refundido da Lei Reguladora de Funciones Locais, a redención da conta será formada para a intervención corresponde a plena corporación. No que se refira a súa tramitación, segundo o artigo 212, a conta será formada para a intervención será sometida a informe de Comisión Especial de Contas, que estará constituída por membros de distintos grupos e partidos políticos integrantes da corporación. Esta conta, xunto co informe da Comisión Especial, será exposta ao público no prazo de 15 días, durante os cales e 8 máis os interesados poderán presentar reclamacións, reparos ou observacións. Por todo o anterior e complementado o trámite de disposición legal ao público de dita conta xeral e a vista de que non se existiron reclamacións, reparos ou observacións, propoño o seguinte acordo. Primeiro, someter de novo a conta xeral do exercicio 2018 a novo ditame da Comisión Especial de Contas e segundo, elevar a plena corporación dita conta xeral para a súa aprobación. Sí, vamos a hacer unhas preguntas. Bueno, va un poquinho no orden do que xa deixamos na Comisión de Contas, que é o feito de que volvemos a aprobar as contas fora de prazo, moi fora de prazo, pasamos ao ano seguinte, cando tiñen que ser aprobadas o 15 de outubro. Eu preguntei aquí, dixo se me queda debido a falta de recursos técnicos e humanos. Volvo a incidir no mismo, hai que facer un esforzo, as contas son importantes aprobadas en prazo. O principal problema que ten non aprobadas dentro do prazo é a pérdida de subvencións, de axudas. Actualmente hai en plazo as de socorrista, de técnico de deportes, a de normalizadora, vamos a escoller, porque vamos sempre en plazo. Pero o ano pasado sí que se perderon algunhas, como foi a pilada de obras. Fomos a moito máis tarde. Este ano sí que se perdeu unha, que é a de axudas do Camiño de Santiago. A TU 520, a axuda de Galicia. Non sei se fala que queda rehabilitar, ou que queda rehabilitar a zona do Castro do Paio, como de obra. Pois esta era unha axuda moi importante para aí, e xa perderon. Por que? Porque presentan as contas fora de prazo. Igual co ano pasado e o anterior e o anterior. Estamos hartos de dicirlo. Así que poñen un maior esforzo de responsabilidade política, non é de intervención, é política. Se hai falta de recursos humanos e técnicos, terán que aportarlos a buscar solucións. Entonces, eu considero que usted ten que facer un maior esforzo para solucionar este problema, pero non podemos continuar así. Mira, con respecto a eso, nos, tanto as axudas que por algún motivo, por problemas técnicos, non se deron levado a cabo, nos ese tipo de axudas nos sempre tuvemos acceso a elas. Sempre. Unha forma ou outra, nos se volver un proxecto directo a nós, na xunta, como a Consellería, sempre tuvemos acceso directo, porque é o que toca neste momento axudar sempre os concellos, en eso se está. Non? E despois, dice, pola falta de recursos, nós temos aquí as persoas, vendí agora, por exemplo, a baixa do secretario por 3 semanas, 2 baixas, unha que leva 3, e hai moitos asuntos destos, e que tratouse, se fixos un tema, unha persona que nos vai axudar ao tema das franjas, da limpieza das franjas, pero que ao mesmo tempo vai a sacar traballo, porque moitas persoas veñen aquí e atendios aquí, pois o interventor ou o señor Ángel, vamos, calquera deles. E iso contrarresta, lógicamente, ao personal que temos arriba, que temos o que temos. A mí gustaría meter moito máis, lógicamente, pero as cousas son así. Hasta agora, hasta a fainada non se podían contratar persoas para máis. O sea que esas cousas non son de agora que veñen atrás. E, bueno, pois nada máis. Eu creo que quero contestar. Non hai... Eso da réplica non é un debate. Non é un debate. Eu contesto-lle, pero vostè me dixo. Non é máis debate. Eu teño dereito a réplica, non digamos que quero. A última palabra é súa. Non hai réplica outra vez. A ver, isto non é unha oposición, é un ordenamento que está así regulado. Pero vamos a ver, vostè dime unha cousa, eu contesto-lle, non hai máis. É que non lle dixen, eu expuxo.
un problema que hai, e que creo que usted non está solucionando e non vai solucionar por moito palabrería que quite agora aí. Hai unha falta de recursos humanos, é evidente. Eso de palabrería... Porque os recursos que usted está facendo... Retiro da palabrería. Por favor. Vale, retiro. Vale. Non hai problema. Se lle molesta a palabra palabrería... Continúe. Xa lle dixen, eu tengo que escoitar aquí de todo, tamén non me sentí tan sensible. Eu tamén. Por unha palabreja. Eu tamén. As persoas que contratou se lle dixen non están destinadas a esa función. A mí gusta que sean eficientes, e creo que os traballadores de arriba son eficientes. O problema non é dos traballadores, é súa. Porque a xestión de biomasa tampouco se está realizando correctamente. E sabe perfectamente como a mí, porque está traendo moitos problemas. Ciñase ao tema da conta xeral. É que está relacionado a conta xeral, porque estamos falando de que aquí na Comisión se falou de que faltaban recursos técnicos e humanos para poder levar as contas xerais en plazo. Cousa que nos estamos levando continuamente, de maneira rutinaria. Pero non nos pode dicir moito máis. Díganos, ciñase o tema das contas. Señor, déxeme acabar de falar, por favor. É o que é? E con respecto á subvención da pérdida do camiño, si que é verdad que esa subvención terminou o plazo a 31 de 12. E perderona. Por moito que diga usted que sempre chegaron en plazo e tal, pois esta, concretamente, non chegaron. E o ano pasado non chegaron a da brigada. Pero vanse a facer, tuvemos brigada de obras. Terán que buscar outras formas de facelo. Pero esta perderona. Bueno, esta tamén sabe. Pero non se preocupa. Claro que me preocupa. Claro que me preocupa. Eso non se preocupa. Como non me vai preocupar? Non, home. Se gobernaba usted na Xunta, si nos preocuparíamos. A mellor ainda goberno, non? Vale. Xa veremos. Nunca se sabe. Bueno. Ai, eso. A ver, votación entonces a este tema. Non se abstención. Non só aprobamos. Pasamos entonces ao punto número 2, que é a aprobación inicial do orzamento municipal para o exercicio 2020. Vemos toda a proposta de José Lugo aprobamos Como novidades. os datos formado por la alcaldía o presidente de Orzamento Xeral do Concello de Reis para o exercicio 2020, emitidos os informes correspondentes por parte de intervención. Atendendo a que os concellos se elaborarán e aprobarán novamente o seu orzamento xeral de conformidade previsto na normativa de réxime local e que deberán aprobar igualmente a partida persoal anualmente con ocasión de aprobación do orzamento, propónse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Reis para o exercicio 2020, o seguinte resumen de capítulos, desglosado por gastos e ingresos. Segundo, aprobar a plantilla persoal do Concello de Reis para o exercicio 2020, de conformidade co previsto no artigo 126 do Decreto Legislativo 781 do 86 do 18 de abril, co seguinte contido: a relación de persoal en función da categoría do funcionario, laboral fixo e laboral temporal. Terceiro, aprobar as bases de execución do orzamento xeral do Concello de Reis para o exercicio 2020. El cuarto, aprobado inicialmente o orzamento xeral, abrirase un período de exposición pública e darase audiencia aos interesados polo prazo de 15 días soltos para que podan examinar e presentar reclamacións en pleno. De non producirse estas reclamacións, o orzamento considerarase aprobado definitivamente. Temos varias preguntas. Con respecto ao estado de Inés, vou facer a interventora. Con respecto ao estado de Inés, aparece partida de asignación, isto máis vai dirixido ao de asignación de parcela en OIN, de 180.000 euros. En que consiste? Que parcela é esta? Isto é o que vai, bueno, vai no seguinte punto, pero eso consta no presupuesto que é o de Armiños Cortizo. E traémoslo aquí, que ven outro punto, que é a aprobación definitiva do convenio entre o Concello de Reis e Armiños Cortizo, que é necesario eso para proceder a que acordar ese dinero. Pero esa partida non é que está firmada no convenio. Como? Esa partida non é que está firmada no convenio. É a? A partida Esa partida non é que está firmada no convenio superior. Que non coincide a cantidad. Non coincide a cantidad. Son 135 É un convenio firmado, é unha calculada estipulada, e os informes técnicos, lógico, que se reflexe a cantidad exacta do importe do convenio, neste caso desa parcela. Pondríamos 180.000. Sí, por problemas. Bueno, porque podría ser muy... Pero bueno, este no es eso.
Eso está valorado e todo eso. Nós pensamos que era para construir 7 pisos para arriba aquí ao lado do ayuntamiento, confundimos con outra cousa. No, eso tamén, non ahora mismo, primeiro vamos a pedir o dinheiro. Claro. Tamén confundimos con 180.000 cando que se pagaron por ese... Tamén se pagaron por ese, pero está pagado. Son outros 180.000. Sí, pero xusto coincide. Non coincide, por eso mesmo que non No, coincide. digo que coincide que non pedimos nada para eso. Entonces é unha cousa. O que dipide, non? No, non pedimos nada. O que quitan un lado, meten un No, pero vamos, que nos non pedimos nada ao banco para asignar eso. Temos eso Non pedimos nada. sobre ali. Vale, Non sei que hai 180.000, 186.000 e punto. Ou hai máis? Xa se mirará. Se hai máis, nós podemos nos invertir. Non, para a obra, que é o principio. Home, vai costar. A obra non é que continuar unha De cantidad. principio vamos a facer unha obra, pero vamos pouco a pouco, vamos, que Unha parcela será. eu creo que vamos no bo camiño, como di, ahora que mo ven o Xacobeo no bo camiño, pois nós tamén vamos no bo camiño. Ai, bueno, ahora é verdad que non vou pedir. No bo camiño. Si, yo no, ahora é verdad. a ver. Vale. Tamén no plan de investimentos temos a adquisición de terreno nos Vicos por 17.000 euros. Que terreno é ese? Eso é ali cerca do colegio, Cerca do instituto da Baixa. Instituto da Baixa? Sí. Unha das fincas comunidades? Sí. Está debaixo do pabellón? Sí. No, do Baixo do pabellón non. A do lado? A outra, no, é unha delas dali esa grande, que se de... A que está xusto do lado do... A que está pegada é onde son dos de Oín, vamos, Oín, pero Unha que está cheia de árboles, non? Sí, bueno, O sea, si son salgueiros. sí. Queremos para, bueno, intentar unir no colegio e ir ampliando, se se pode ali, todo o que se pode. Chegamos bueno, estamos aí negociando con un acuerdo. Tener placer de educación. Sí, bueno, a educación, se puderamos facer algo máis ali, facéndonos con unha finca máis, podíamos facer unha inversión ali que redunde en beneficio tanto do colegio como do A liña chaval. azul Lo pode que ser. dice era para... A liña azul pode ser. Podría ser, é unha das formas, pero estamos valexando de xuntar terrenos e nos gustábanos, si pode ser, no complejo do ámbito escolar, sería bo, porque sempre se pode facer pues, unha inversión ali, supoñendo, falar, unha distinta, por exemplo, un falar, non? Non ten nada que ver, sempre, os rapaces, pois, o tiñan cerca, podíamos facer eso, si non se puder fazer outra cousa. Pois, o mellor, meu, unha guardería, que nos, o sea, queremos que se amplíe a guardería, lógicamente, a máis plazas, pero temos de dispoñer dun sitio ben, porque onde estamos non se pode ampliar, por edificabilidade, porque é un sitio que non moita humedad, estamos intentando, pois iso, que vamos xuntando o terreno e o máis rápido que podemos, para que nos dé para edificabilidade. Eu pensei que era para educación, para ampliar algo do colegio, pero aquí... No, sería para, bueno, sería en este caso por consorcio, para hacer unha escuela infantil. Bueno, si vamos xuntando, entonces, si podemos aí, se non temos outro, barexamos outros ámbitos, pero sempre cercanos ao sistema educativo, porque se vai unha persona levar un fillo, ten outro pequeno ou non, unha amiga ou un amigo leva un neno, unha nena que leva, pois, olha, pois deixa un e outro, é distinto. Pero ten superficie de esa pasar. Bueno, pero hai máis, se unha. Se compras unha vaga, compras outra aquí. No, vamos a comprar dispares, non sabemos... Compro, Usted por rascacielos. Usted por rascacielos. Por eso, pero este é a parte... Señoritas, de nada vale que nos pagamos unha inversión como se fixo no seu día ali, que temos moitas dificultades, que parece que ten 30 anos ou 40 porque está rajado, e todo iso porque a capa freática esa cousa e hai dificultades para iso. E non facemos máis que pintar, máis que levantar falsas paridillas estas, incluso de aluminio, e xa non son de capa por arriba. Oye, son criaturas como se foran maior, pero neste caso máis protección, non? Para os nenos. Que, oiga, a mí esas cousas preocúpame e queremos tamén, de paso que podemos ampliála a 50 e pico plazas, pois a mí gustaría eso. Pois darlle un entorno rural. Terrero non houve. Rural, quer dicir, que non pensa que están nunha ciudad grandísima que están ali metidos no hormigón, non, que deixan algo de verde tamén, que tamén dá gusto, creo eu. Mas así podrías tamén facer un edificio para a escola de música, porque así alegraría tamén aos rapazes. Pero a escola de música pode ir para ali para onde está a guardería, non pasa nada. Está ahora mismo os colegios. Vamos. Ai, non, vale, Vale, por grupo político, poder reunión. Vale, eso di usted.
Cala a boca, hombre, que es un... Ala, bueno, usted... Hay que tocarse la pandereta. Usted non ten a sede. Non ten a sede do seu partido. Vaya a sede, hombre. Ui, caralho. A sede ou a fame, vaya o de queira, pero non é problema, hombre. De momento se traballo que hai os homens ali metidos na reunión, e ahora mándolo con outro reunión. usted para ali logo. Non sei, vale, moi ben. Non se preocupa, hombre, que cando sea isto unha gran ciudad, entonces miraremos, que na maioría non hai, como ustedes leva reclamando, sempre, os grupos políticos. Ustedes se salían con persoa que iba moi ben. Pero usted distanciase, usted, os objetivos, distanciase moi ben. Non será o revés. Non será o revés. Ocorre desgracia. Non será o revés. Non será o revés. Págase despois. Non será o revés. Son desgracias. Vamos a ver, que máis? Pasa que son colectivos. É para isto, que máis? Quen paga? Dígame. Quen paga as desgracias? Juan Pablo. Ah, sí, sí. Un máis que outros. Veña. Pero Adelante. vos somos todos. Un máis que outros. Veña, vamos para lá. Era difícil para tocar a pandereta. A ver, que quería continuar. A ver, hombre. Con respecto a partida a partida 920-62-100, humanización e mellora da finca en Samil Moín por 35.000 euros. Plan de investimento 2020, temos esta mesma partida no plan de investimentos 2019, humanización e mellora de finca en Samil por 180.000 euros. Quero saber, realmente iso é humanización, é toda esa cantidad de cartos para a humanización e mellora da finca en Samil ou hai outra adquisición? E a partir desta, entendo que todo se vai destinar a humanización e mellora da finca en Samil. Nos, no. 180.000 euros máis 35.000 euros. Ese é un proxecto que temos. 215.000 euros en total. No. Puxose o ano pasado. Nós temos que pedir autorización a carreteras, porque carreteras pedíanos, o sea, dije que a edificabilidade tiña que ir máis hacia a carretera. Ou cambiar a alineación. Claro, nós tuvemos que nos queremos esta alineación, porque entendemos que aí o día de mañán os baixos comerciales, o que se faga aí, eu son partido de edificar, lógicamente, bueno, pode vir alguén que diga outra cousa, eu falo de que o ideal é que se poidan aparcar coches con este estilo, non é normal edificar hasta a acera, iso como está. Por iso nós tuvemos que facer os retranqueos. Entón decidimos que vamos a empezar primeiro por facer esa acera, que é a continuación da acera da farmacia, cos mismo frente que temos aquí, para darlle vistosidade igual aos negocios que hai a farmacia ou o concello que sea, e non levar adiante e facer como un impacto máis visual. Por iso tuvemos que esperar. E agora decidimos de humanizar todo, e de facer un parque, facer unha pista deportiva, e facer aí un edificio. Bueno, pues vamos a eso, vamos a esperar. Primeiro vamos a alinear isto, darlle beneficio a xente que poida aparcar xa na carretera, que quede ben, e logo a partir de aí, pues proxecto adiante. Pero, vamos, por eso decidimos cambiarlo, porque tuvemos que esperar para poder cambiar as alineacións. Pero se non seríamos que... Pero, os 215.000 euros son para hacer... No, non son 215.000. Son 185.000 máis 35.000. No. Eso que lle estou preguntando. A cantidad exacta para que se vai destinar. Consignamos esa cantidade, pero non se fixo nada. Non se fixo polo tempo. Quedou aí, claro. A previsión non se fixo. Non se fixo. Se consignan 35.000. Claro, se consignan, digo eu. Outro non, porque hubo que esperar, digamos, bueno, vamos a esperar. Quedou como previsión, pero non se fixo. Exactamente. Bueno, algo de humanización fixo, porque aí fixo unha explanación. Nada máis fixemos unha carta. O aporte de... Bueno, un estudio geotécnico para poder facer os carámenes aí. Para poder... Aí consignados para esa... subterráneo, vamos. Entonces, que nos dou para facelo, vamos, que dá o material, que pensamos que había moita roca. Había unha roca no medio, bueno, entonces fixemos eso. En principio, si se vai a feito o sótano, eso non meta agua dentro. Que o sótano non é feito, non meta agua dentro, agua colada. Bueno, ben. Espera, falta unha pregunta. Mira, estuve buscando unha partida que puxera o ministro de Enerxía Eléctrica a locales sociais do Ayuntamiento, porque vemos que se cortaba a luz nos locales sociales. Nós non sabemos se está destinando a cantidad xusta, vemos que están precintados os contadores, os suministros nos locales sociales, os terrois están, chegaronme información de que hai outros, entón non sei se as partidas é unha cuestión económica, se as partidas están ben consignadas. Non é por a consignación económica. Hai unha potencia contratada aí, nesos locales, as ampliacións. Non é por impago, non? Non. Por que? Por iso, porque hai unha potencia contratada, se alguén se pasa de potencia, se enchufa un congelador, unha nevera,
ou algo, eso está para estuvo no seu día para as escolas unitarias, esos cambios son cambios que hai que a suministradora hai que chegar a un acordo con eles para poder subir o parámetro de que non salte o térmico. Suele pasar, que a veces ocurre que hai xente que mete calefaccións eléctricas, que antes podía meter a gas, e nos aconsellamos eso, pero estamos negociando con a suministradora por ese motivo. Así que claro, non é por impago ni nada. Por un término de potencia non se presenta un contador. Precíntalo porque se está roto ten que cambiar. Si está roto, por ejemplo, o dos completamente da iglesia de Reis, joder, os computador, precintaron porque andaban puenteando e pintando a moto. Claro, eso é distinto, pero non é eso. Tú sabes que hai moito manitas neste concepto. Xa, pero ten que cambiar. Eso é cambiar. Van a cambiar, pero os demás están presentados. Pero non presentaron. Presentaron para que nadie vaya ali. Para que nadie vaya ali, que pasa unha desgracia. Pero quen son eles para presentar un contador que se lle O paga? contador é deles. É que? O contador é da contratada. Mentre non cambian. Non é o contador que temos non pode facer non pode manipular, se sabe que se non é eso non pasa. Eso non hai legislación que os sustente. Pero ahora mismo a xente está sin luz, así que... No, xa se sin duda, pero xa foron os eléctricos ali, foron miralo ben para intentar o máis rápido que se poida, porque ali hai cambios que hai que facer, hai xente que vai ao no tema do cementerio, mete a luz, corta o machete, baixo, sube, vai de todo. Entón aí hai que darlle un cambio, lógicamente. En outro lado, saltou tamén por culpa de un exceso de potencia, porque acumulada, un exceso de potencia acumulada saltou, lógicamente. No, aquí baixo, tamén. Pero bueno, non podrá precintarlo, pero eso será unha cousa, unha cuestión distinta a dirimir ca suministrador. Hombre, digo eu. A ver por que o precinto. A ver, claro, pode ser. Se salta, si se queima, mentras non poñen un novo, que teñen que poñer eles, nós non podemos... Son eles responsables, teñen un alquiler. Xa, serán eles responsables, pero tanto en canto non poñen... Non la pode precintar. Teñen que dar a luz, depende como vai. A luz pone será moi que dicir ao alcalde, señor, pasa eso, terá que meter unha reja, pero non é un porto. Un porto non se fai. Hai xente moi espabilada. Sí, pero hai de todo. Non se presenta un contador, non o poden presentar, a non ser por falta de pago. Pero como vai? Pero non estamos dicindo que eso que non ocurre aquí. Sí, pero non, eso nun local social, está presentado. pero tú nun local social dache para isto, que aquí neste, como se pone un local social, non? Podemos ter os baños aí, que temos unhas luces, pero non temos a mellor temos un congelador ou dous, que claro, esas cousas ao final tiras nada. Un término de potencia cámbiase automáticamente por teléfono en menos de 24 horas. De subida? Sí, de subida. Sí. Outra cousa, se a separación que tes non reúnen as condicións. Claro. De subida? Sí, de subida. No, señor. Sí. Eu sei que subir, pero vamos a ir pouco, Bueno, no, mellor usted... Outra cousa é que queira facer unha instalación. Bueno, aquí vimos do que hai. Eu non sei o que... Non ten argumentación ningún. Un coste non sei o que faría, pero digo que non. Claro, digo yo que sei. Claro, pero está aquí, bueno, eu tamén non sei. Non ten algo. Eu tamén non sei. Que? Usted non ten apuntado de precintado? Eu non. Está todo precintado. Para que nadie poida manipular. Claro. Pero que ten que ver un precinto con eso, con unha orden de precinto por falta de pago presentado? E ten que ver un precinto Non falta o pago. No, ninguén. Dixo eu. Dixo no eu. Pero acabo de dicir eu. Por falta de pago. Por falta de pago. Son sugestións súas. Debe ser ese precio máis habitual. Entonces, esos señores, se precintan, ten que argumentar porque non poden presentar un Vamos a contador. ver, estamos comentando que hai iglesias. Estamos comentando. Estamos dicindo que hai. Cambien a norma da industria, chicos. Estaban punteando, porque sempre estaba sendo un dado público, estaban sempre punteando. Esa é outra cousa. Chegaba un momento en que non pode, porque unha estación, é verdade, decías, de que nunha estación particular tes un potencia que podes aumentar, pero nun edificio público non. Hai que facer un proxecto, hai unha potencia máxima Claro, obviamente, para que cubra toda esa zona, que cubra o local social, o cementerio, o lado público,
a potencia máxima que ten prevista esa instalación non se pode aumentar máis a potencia do que xa está ahora mismo. Por eso hai que facer un cambio. Pero un tipo de obra... O cambio entendemos. Estamos discutindo cosas diferentes. Nadie lle discute que haxa que facer o cambio. O que discutimos é se para facer o cambio fai falta un precinto ou non. Eso que lle está dicindo. Son cousas moi diferentes. Para que non manipulen, por eso a suministradora do precinto, para que non se manipule. Vale, eu non Porque alguén pode pensar, alguén pode pensar denuncia non pode ir manipular. xa está, non hai problema de ningún tipo de pago, nada máis. Non pode ser eso. Xa está, non ten Que problema. non poden presentar un contador, a menos no caso. Non tienes fin. E menos por falta de pago, se é verdad que non hai. Menos é. Cal é a razón? É que non hai máis razón. A manipulación é mellor. Pero a manipulación, eso non ten nada que ver. Se está manipulando, está manipulando, pero non para un principio, chico. Pero, para o mellor, a suministradora entende que lle levan a A vista non é ninguén. Bueno, vale, moi ben, tamén Pues todo é o suministrador. moi ben. Pues cambia de Claro, suministrador. usted pode manipular o seu contador. Claro. No, Podemos poner o precinto como calquera. Pero é que non me podes poñer outro precinto por fora. Como me va a poñer outro precinto? é un local público que non é local privado. É un local privado, pode levar que queira, que ten un masímetro vai a pagar pola diferencia, cando lle salte. Pero aquí estamos dicindo que non podemos ampliar, por ser un local público. Se a luz é pública, que é de todo o pueblo, non pode haber ao medio que colla a luz por outra cousa. É o que estamos aquí, é un pouco un revolucionismo. Nós somos 7, a ver, podemos entrar en falar unha cousa, pero non podemos estar todos aquí, se non estamos a falar con o Digo, por favor, a ver, hombre, que está de terceiro, xa está, hombre. non podes presentar con todo. Venga, xa está, que máis? Manipulo, pero non podes digo guardia. Venga, pues venga. A mí non o votaste. Vamos a someter esta aprobación entonces. No presupuesto. A ver, ustedes... Nós consideramos que, como sempre, non son as nosas contas. O noso orzamento fan así, evidentemente, o noso xa non lo dixeron, o noso voto non é importante, non é necesario para aprobar os orzamentos. Entón, ustedes non tenen fan os orzamentos en consenso. É importante, o seu voto é importante. No, dixo do anterior. Non, é importante. Estamos dicindo que non, ao mellor non é resolutivo, pero... Vale, pues non é resolutivo. Entonces, como o noso voto non é resolutivo, para sin consenso. Unha cousa é iso, outra cousa é as palabras que dá, vale? Pero a mí igual, non é a mí importante. Que lle falta o respeto. Son similares, son A ver, venga. palabras similares. Bueno. Pero se vai resolver igual. Como non están feitas en consenso, sin opinión do resto da corporación, nós votamos en contra. En contra? Ai, Dios mío. Non se foi. Eu contaba que mínimo unha abstención, e se non a Pois favor, non conta. A mellor non lle damos conta. Ai, ni Pero se non participamos en nada deste documento, ustedes non son pagadas para participar neste documento. Aquí non hai un local para a escola de música, aquí non hai o centro de guardería, aquí non hai nada, hai un presupuesto. Bueno, claro, con todo. Para que ser nos apoio. Que non apoio, que porque Para que contas é un non se preocupe, é un presupuesto. Eu sei que eu como buscar as letras e incluso non fai falta o texto. Vamos a ver. Se que o noso voto a favor solo tenen que sentarse unha mesa con nós e falamos de orzamentos, non? Eso Eso non veremos. Entón, entre non estén dispostos a estamos sentados nunha mesa. Estamos ali, sí. Eso, non é un galiñeiro. Pero amigos aquí a... Vamos a ver, digamos, Este é un primeiro plan. punto, aprobación do límite de gasto non financiero para o exercicio 2020. O artigo 30 da Lei Orgánica do 2012, 27 de abril de Sanidade Orzamental e Sostenibilidade Financeira, dispón que os Estados, non as autónomas e as corporacións locales aprobarán nos seus respectivos ámbitos un límite máximo de gasto non financeiro, coherente co objetivo de estabilidade orzamentaria e coa regra de gasto, que marcará o texto de asignación de recursos dos seus orzamentos. Respecto á coherencia e coa regra de gasto, de acordo co artigo 12 da Lei Orgánica do 2012, a variación do gasto computable das corporacións locais non poderá superar a taxa de referencia de crecemento do Produto Interior Bruto de medio prazo da economía española, salvo que exista un equilibrio estrutural nas contas públicas ou unha débeda pública superior ao objetivo establecido. De acordo cos seguintes apartados do artigo, o gasto computable ascende a 2.940.184,36 euros, resultando un gasto computable de 2.940.184,76. O título de gasto para o exercicio 2020-2022 ainda está sin aprobar,
Se collemos o acordo do Consello de Ministros polo que se fixan os obxectivos de estabilidade orzamentaria e de débeda pública para o conxunto das administracións públicas para o período 2019-2021, a tasa de referencia aos efectos de aplicar a regra de referencia para o ano 2020 é o 2,90%. Por lo tanto, o gasto computable actualizado ascende a 3.025.450,12 euros. Por outra banda, en aplicación dos apartados 4 e 5 do artigo 12, cando se aproben cambios normativos que supoñan aumentos permanentes de recadación, o nivel de gasto computable sustenta a aplicación da regra nos anos en que se obteñan os incrementos de recadación poderá aumentar na cuantía equivalente. Así mesmo, cando se aproben cambios normativos que supoñan disminución de recadacións, o nivel de gasto computable resultante da aplicación da regra nos anos en que se produzan as disminucións de recadación deberá disminuirse na cuantía equivalente. Seguindo os cálculos que no mesmo se detallan, considerase preciso puntualizar que non hai xustes a alza ou a baixa, porque o gasto combustible quedaría así, 3.025.450,12. Por que respecta á coherencia co objetivo de estabilidade orzamentaria, o artigo 3 dispón que a elaboración dos orzamentos dos suxeitos comprendidos da aumento de aplicación da lei, entre os que se atopan as corporacións locais, realizarase nun marco de estabilidade orzamentaria. O artigo 11.4 da mesma norma regula as corporacións locais que deberán manter unha posición de equilibrio ou superávit orzamentario. Isto implica que o gasto non financeiro, suma dos capítulos 1 a 7 do estado de gastos, non poderá superar o importe da previsión dos ingresos non financeiros, capítulos 1 a 7 do estado de ingresos. Isto é, non poderá superar a cantidad de 3.025.450,12. No proxecto de orzamento xeral do Concello para o exercicio 2020, a suma das consignacións capítulos 1 a 7 do estado de gastos, do que forma parte do presente documento, ascende a 2.993.700 euros, non superando o gasto orzamentario do teito máximo de gasto, cumprindo, por tanto, o límite anterior. Por lo tanto, propónse ao Pleno acordar a aprobación do límite de gasto non financeiro por orzamento do Concello de Arrois para o exercicio 2020 por importe de 3.025.450,12 euros. Son preguntas. Vale. A favor. A favor. Mucho problema, gracias. Para que nos das as gracias, faz o que queres. Para que carai nos das as gracias. Pero non podo dar as gracias, vamos, señorito. Eu agradezo. É verdade. Señor. Eu creo que Lo lo cortés non quita lo valiente. Cambia o paso, hombre, cambia o paso. Que che vai ir ben. Ascender. Cambia o paso. E tens tanto problema na corporación. Vamos a ver. Entonces pasamos ao punto número 4, aprobación provisional da ordenanza fiscal reguladora da tasa por concesión de licencias de taxis e demais vehículos a aluguer. Vista a ordenanza fiscal reguladora da tasa por concesión de licencias de taxis e demais vehículos de aluguer, visto que non existe actualmente a ordenanza que grava a concesión de distribución de licencias de taxis e demais vehículos de aluguer nin a transmisión destas licencias, tanto intervivos como mortis causa, visto que a existencia desta ordenanza posibilita levar un mellor control e seguimento na concesión ou transmisión de licencias de taxi e demais vehículos de aluguer no Concello de Reis, propónse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza fiscal reguladora da tasa por concesión de licencias de taxis e demais vehículos de aluguer, que queda datado do seguinte xeito. Leamos toda a ordenanza, que eres? A mí non é necesario. Pero non había ordenanza disto. Para a Claro, inscripción, non. Non A inscripción non había para sustituir un vehículo por outro. Os que tiñan unha licencia de taxi e querían cambiar o vehículo que estaba vinculado a esa licencia, había unha ordenanza, pero non para dar unha nova licencia ou unha transmisión. Pero unha transmisión de vehículos eu creo que había. No, Solamente para cambiar o vehículo. por eso aí é unha forma de Cambiaban un vehículo e cambiaban por outro E vehículo. aí podríamos levamos un control, porque se tú transmites, se había por unha persona que fallece ou porque quere vendelo, debe ter o noso conocimiento. Hombre, claro. Claro, pero non había, hai que levar. Pero unha tasa de esa da esa. Claro, pero claro, é unha forma de controlar, é unha forma de controlar iso. Hai 40 anos había, pero Despois non... Non, pero que se fixera algo precisamente por eso. Nós aquí non a teña recollida que os servicios económicos, que non teñen. Por eso decidimos leválo porque creo que é unha cousa importante para que vamos a sacar para que haxa plazas de taxi aquí e temos que mirar eso, lógicamente. Intentar dar servicio aquí, hai xente interesada e o propio Concello, todo o mundo. Facer pueblo, e tiñemos algún problema tuveron os que estaban aí, con unhas especiales da xupa, cousas que trámites, e hai que volver a sacarlo para poder levar iso adiante. E a forma é agora regular eso para, se acaso unha persona dice, eu transmitillo, non digo nada no Concello, non ten que vir, pagar e ao mesmo tempo dar conocimiento de eso, senón de outra forma. E viña,
Cando de licencia viña. Sí, Pero de pero... feito tiña que estar aprobábase na Comisión de Xa, pero Goberno. xa leva moitos anos que eso non ocorría. E xente que tiña Así así, que xa non moi eu tengo moi cambios, recordo que a ver, o propio Estado, ou a minha Administración Autonómica, vai sacando cada vez lei. Moita xente, ao mellor porque ten un coche a nombre de seu tío ou abuelo, e está, o sea, licencias ahora teñen moitos problemas, porque hai que ter tarjeta, hai que ter algo. E claro, hai personas que se creen que eso que é como unha herencia que me tocou, non é así. Hai unha, sabemos todos cando é tarjeta, non cuantos nos andamos nas cousas estas de vehículos públicos, pues hai que saberlo. Entonces, hai esos cambios de normativa, entonces, claro, agora hai que darle polo menos a unha resolución mellor, máis clara para a xente, vamos, que sepa, para que sepa que ten que vir, pagar, controlar eso e dar sempre conta ao Concello para ter un control, non? Vas a perceptir de taxis te mañan euros sin... non? Claro, porque non me vou parecer. No, o coche de me lo poño mandar por aí e bueno, non me di nada. Si non está regulado. bueno, Me poño mandar para aí e para baixo, funciona por un app, é que me dixi. Ou vai regular aí. non, pero falamos de taxi. Por eso te estou dicindo, para que... Non Uber é un taxi. Pero bueno, falamos de taxis aquí, non falamos de Uber. Pero, o de un taxi é operado aquí. Bueno, por rebater. Bueno, está. querías preguntar, ¿cantos taxis temos? Ai, mi madre, mi vida, que atrasadillos estaba. Taxis, exactamente. Taxis ahora mismo Licencias. hay 4 licencias de vehículos de alquilar nada, imagino. No. Esperanza? Temos alguna esperanza de... Sí, no, hai sempre interesada que preguntou, vamos, para aquí, viñeron varios. Nós o que tratamos é de poñer un taxi de discapacidade, un que teña unha plaza para eso, de darlle de maior número de plazas para que poida levar máis xente, poida facer un na mesma zona e van 4 ou 5 persoas, se van para arriba, pois levan un taxi, é unha economía, non só mirar un taxi normal, de maior número de plazas, é iso que estamos gestionando. Agora canta saen dando... 4. Pero claro, Sí, 12. Sí, pero 12, pero non ejercendo, hombre, iso ahora está... No, pero o que pasa é que por falta de eventualidade, eso... Bueno, pero agora aquí, pois hai moita xente que demanda un taxi. Claro. Así de claro, ves, vamos, está o dicindo a xente. E de feito, ese handicap que ocorreu agora provisionalmente, pois eso fixo, claro, fixo mella tamén, non? A xente pregunta, porque, oye, ten un problema os que tiñen a licencia, vamos, non, pois, senón que, claro, hai que renovar cousas, mellores errores, bueno, o que sea. E despois, entón, digo, contra, pois está a xente demandando, dan taxi, pois hai xente que me va a preguntar, sabes, Como queda así, non? no, pero eso, ordenanza, ahora sacaremos o do taxi, penso que para maio, non? Ou abril, canto antes. Aprobamos a ordenanza e que a misma sacamos as licencias. É o vehículo de aluguer. ¿Cantas licencias se vamos a Eso é o de Uber, que cales son estes? ¿Cantas É licencias? máis vehículos de aluguer, cales son os outros? Bueno, Son autobuses ou cales son? non, imagino, outros. Será furgonetas. Non, pode ser unha empresa de alquiler de vehículos. Sí, a non se Pero, tío, se estás de norte ao de todo. Pero que cree que non é empresa de alquiler de vehículos con isto? Vamos a ver. Eu teño un alquiler de vehículos en é que me diga a mí Miguel. Iglesias. E Ai, depois, mi madrina. e como va sempre para o norte, non va para arriba. É por Vas isto para o norte. Era máis para tirar do polo norte, porque ti. La verdad que, bueno, Se va a vehículos de aluguer. Vamos con eso, hombre. A ver, as ordenadas teñen que ser o máis amplias posibles, non alicatadoras, senón de libertad e que a xente o poida facer libremente, que poida vir aquí solicitar con toda a libertad do mundo e poida poñer o maior número de negocios aquí, pois está. Que é o que se trata, que é o que se trata, vale, pois poñoste unha, poñoste unha, o aquí non está xa estás. Vamos a ver, unha última pregunta. Vale, ¿Cuántas licencias estamos ¿Cuántas novas licencias están previstas contar? Bueno, podemos ser, repito, dúas. 2 licencias van a faltar maiores destas dúas. Pode ser dúas ou tres. Por la tema de sillas de rodas e todo eso. Alguna para minusválidos? Claro, estamos dicindo sí. Algún, Sí, por lo menos sí. unha ou dúas. Sí. A dar vehículos adaptados, que os vamos a pedir Sí, más exactamente. cosas. Sí. Bueno,
entonces, damos por diante a aprobación. Sí, a favor, no se favor. Vale, Sí, no sé. Gracias novamente. Nada, no, usted es muy cortés. Que espléndido está, que espléndido. Este é o pleno municipal, os orçamentos, aí dá gusto, moito público, vamos a mira, Eso é unha maravilla, desde que Aquí. a cámara é unha maravilla. vamos aquí. É unha maravilla. Aprobación definitiva. Bendita sea. A ver, Ahora vamos, señor señor. y digo yo, agrupación definitiva de Desaplicación Camiño no lugar de Liñares. O Pleno da Corporación, na sesión do 4 de novembro de 2019, aprobou inicialmente a desaplicación do dominio público local dun terreno que aparece como camiño municipal con referencia catastral polígono 504, parcela 9067. A finalidade da aceptación é permutar posteriormente e a través do procedimento legalmente establecido ao predio non utilizable resultante unha parte de terreno resistente polo sur, que se incorporará ao uso e dominio público para a rediseñar a vía peonil que vai pola lateral oeste da capela ali existente, que agora girará pola fachada traseira da capela ata unir de novo o camiño principal. B. Ampliar e regularizar as dimensións do camiño principal de tráfico rodado do lugar, que ata agora experimentaba ali un estreitamento que dificultaba ou impedía a circulación de determinados automóviles de servicios públicos, ambulancias, camión contra incendios. O acordo de aprobación inicial expuxose ao público por medio da denuncia no Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 225 do 26 de novembro de 2019 en a sede digital do Concello. No prazo de exposición ao público presentou unha alegación da María del Carmen Torres Rodríguez, que en resumo expón, primeiro, que ao seu xuicio deberíase permitir o expediente á Consellería de Cultura para o informe de Dirección Xeral de Protección do Patrimonio Cultural porque afecta ao medio valorado. 2. Segundo, que o camiño que se desafecta e o terreo privado que se pretende permutar non están inscritos no registro da propiedade e o Concello non incorporou o expediente de certificación de inventario de camiños públicos. O programa permutar non se atopa definido no plano que se llamosou alegante. Terceiro, que o predio situado polo suleste do camiño inclúe a capela San Vicente de Ferrer, o resto dun cruceiro, Orrio e Pombal. Cuarto, que o anuncio de exposición ao público non indica que se trata dun expediente que ten que funcionar permutar o terreno desafectado. Esta alegación foi obxecto do informe técnico do Sr. Piñeiro Bermúdez con data 26 de decembro de 2019 e o informe xurídico do Don Xavier Montego Loneira do 13 de xaneiro de 2020. No informe xurídico conclúe que non se deben acoller as alegacións das señoras Torres polas seguintes razóns. Primeira, como indica o señor técnico, o señor Piñeiro Bermúdez, o expediente de desafectación é de natureza patrimonial e non afecta aos bens incluídos no catálogo, sino a un camiño peonil existente. Por outra banda, a desafectación non conleva ninguna actuación material e as obras que sexa necesario realizar no seu caso para mellorar o camiño do tráfico rodado permitiránse no seu día a Dirección Xeral de Protección do Patrimonio para a súa autorización sectorial. Segunda, a inexistencia de inscripcións registrais e de inventario municipal de camiños non afectan a validez da desafectación. Tradicionalmente, os camiños non tiñan acceso ao inventario municipal de bens e quedaban excluídos do registro de propiedades. As modificacións introducidas este termo por a Lei 33/2003 de 3 de novembro do Patrimonio das Institucións Públicas e por a Lei Hipotecaria establecen a necesidade de inscripción registral, pero non como requisito que afecte a validez das situacións jurídicas que se efectúen en relación con bens municipais e moito menos a explotación. Todo isto sin prexuízo de que o Concello pode, en aquel momento, promover a inscripción do seu dereito de dominio sobre o camiño peonil polos medios previstos na legislación hipotecaria. Terceiro, o plano incorporado ao expediente identifica comprimidamente o treito de vía que é o obxecto de desafectación. O acordo plenario de aprobación inicial adoptouse con toda a transparencia e a publicidade que se debe dar a permuta presentada será obxecto do expediente posterior. Por lo anterior, de conformidade co artigo 3, 5 e 8 do Real Decreto 1032 do 86 de 13 de xuño que aprova o Regulamento de Bens e Actividades Locais, propóñenlle ao Pleno que adote o seguinte acordo. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas por Dona Carmen Torres Rodríguez por as razóns expostas nos informes técnicos e xurídicos incorporados ao expediente e que se recollen os antecedentes e aprobar definitivamente o expediente de desafectación do treito de camiño situado no lugar de Liñares, parroquia de Costa, que se describe a seguir, que pasa de calculización xurídica do dominio público a de ben patrimonial. Segundo, incluir no inventario de bens de corporación o citado ben inmóvil con as seguintes características. Ben patrimonial, predio non utilizable procedente do polo de desafectación do treito dunha viña peonil de 13,50 metros de longo e 1,50 a 1,64 metros de largo, de 20 metros cuadrados de superficie, situado en Liñares, parroquia de Costa, que descorre entre a fachada da casa con defecto catastral, polígono 504, finca 346, polo norte e por un terreno de forma irregular con región de catastral polígono 504, parcela 5012, polo sur. Polo leste e oeste linda coa rede xeral de camiños do lugar.
O antedito previo está clasificado como solo de núcleo rural, con su antigo Peixón de Rois. Está libre de cargas e gravames e pertence ao Concello por posesión memorial da vía pública de que resultou afectado. Valoración 1.341,5 céntimos. Terceiro, facultar ao señor alcalde para complementar este acordo e adoptar as resolucións necesarias para levar a efecto. Usted non vai referirse á aceleración, nada? Non, xa as declaracións xa están contestadas por ese motivo. Non é a relación. Vale, Básicamente, non é momento solamente disto. Isto xa está feito, traes aquí, conforme as alegacións son aceptadas por os informes que temos aí. Encima, por eso se contesta que non se admiten esas alegacións, porque entendemos que non. Por estos motivos razonamos, técnicos e jurídicos. É por eso. Pues nos referimos ás aceleracións porque nos causan moitas dúbidas en canto a como se tramitou este expediente. E as tres dúbidas que temos son unha relacionada con transparencia, outra con patrimonio e outra con propiedade. Con referencia á transparencia, efectivamente, o expediente este foi aprobado inicialmente o 4 do 11 de 2019, publicado no BOC para a súa exposición pública o 15 do 11 do 19, mentres que na página web foi publicado o 26 do 11 do 19. Isto incumple a Lei de Transparencia e de Bo Goberno, que indica que temos que publicarlo no BOC e na web ao mesmo tempo. Entonces, por lo tanto, non se lle dou información pública con acorde á Lei de Transparencia e Bo Goberno, o cal, baixo o noso punto de vista, xa é unha irregularidade na tramitación do expediente. Con respecto ao patrimonio, non sei que podemos comprobar, esta é unha folla de quitar a página do Xunta de Galicia, que a zona está catalogada e protegida por patrimonio. E, polo tanto, entendemos aquí nas alegacións que se fai que o expediente pode afectar la autorización de patrimonio debe formar parte de dicho expediente como acto efectivo. Vale, aquí temos unha discrepancia entre o informe emitido polo arquitecto técnico no mes de agosto e o emitido posteriormente no mes de decembro. Unha discrepancia en canto ao que é a tramitación da afectación. No primeiro di que sí que é perceptivo este informe, no segundo di que xa non é. Entonces, nós, a verdad, que non desconecémoslo, pero unha forma que está catalogada e que está protegida por patrimonio extraño moito que para a tramitación dunha desafectación dun camiño que vai afectar a esa zona e que vai cambiar a estrutura, pois entendemos que sí que é necesario este informe, pero independentemente de todo eso, sí que, en calquera caso, sí que son conscientes de que para a permuta é necesario un informe, e fai referencia á permuta como un procedimento que se vai realizar a posterior, por tanto, despois poderíase pedir o informe. E o que lle quero preguntar agora é se nos entendemos que esta permuta, o que estamos tramitando aquí, este expediente leva consigo unha permuta, un expediente para unha desafectación e unha posterior permuta. Entón, o que eu entendo así, estamos facultando a usted para que despois autorice a permuta. Entonces, eu entendo que usted despois, para realizar a permuta, non vai a facer outro expediente, non vai ter un pleno, nin seguir as vías ordinarias, sino que vai, mediante un decreto da alcaldía ou unha acta da Xunta do Goberno, aprobar a permuta. É iso así? Como explíquemo? Podese facer, de unha forma ou de outra. Como ten pensado facelo? Ten pensado traerlo outra vez ao pleno? Vamos a ver, se trouxemos só ao pleno, nós, falando da transparencia, por exemplo, nós as persoas que lidaban a propia familia, nós, poñéndose en contacto os asesores jurídicos deles, nós mesmos lle pasamos planos, todo, a documentación. A xente máis interesada, porque, claro, desde logo, está exposta tanto na página web como no tema do pero quero dicir que a propia familia se lle comunicou por medio, non sei se dirían dúas persoas, tanto un asesor ou un ou dos, un creo que é un dos interesados, o outro é unha persona que representa outras partes jurídicas. Desde aquí trasladamos todo o que había con luz e taquígrafos, que é o noso deber. Eu creo que é unha cousa encomiable por parte aquí digamos, do equipo de goberno, que creo que o fixemos e os técnicos todos lle pasaron toda a información, unha cousa que moitas veces pode estar un de acordo ou non, pero si pasou toda a información, o cual hai moita transparencia. A transparencia que esa non hai, entendo eu, por lo tanto, a transparencia deixa estar. Ahora, como podo facer? Eu podo, vamos a ver, si me faculta algo a facelo por un decreto, ou resolución, ou traerlo a pleno, decidiré.
Non pasa nada. Agora estou no tramita pleno. Usted está traendo a pleno. Entonces, Que despois podo facelo. eu entendo, Si me facultan. entendo, señor alcalde, entendo, porque eu quero que quede perfectamente claro. Entendo que neste expediente estáse tramitando unha desacertación e unha posterior permuta. Por lo tanto, estamos facultando a usted para que despois poida realizar a permuta. Por tanto, estamos tramitando en sí unha permuta aquí tamén. A desacertación e a permuta. Estamos tramitando os dous, para que teña a aprobación do pleno para que usted despois o poida facer. É así ou non é así? Pero vamos a ver. A forma. Vamos a ver, non, a pregunta é clara, é a explicación sencilla. Pero vamos a ver, se eu o podo traer a pleno ou non, é unha decisión nosa, do goberno. Eu podo facelo ou non. Eso Ou traelo ou non. é responder con ambigüedade. No, Usted non está con respondendo ambigüedade. que Pero- usted non está respondendo o que eu lle estou dicindo, porque a diferencia Está está aí. dicindo que vou a facer. Eu estou lle preguntando, non lle estou dicindo, estou lle preguntando o que vai a facer. O que ten pensado facer. Estou lle dicindo o que vou a facer, non? Non me está dicindo, non está dicindo. Está Está dicindo que vai decidir, pero que aquí, tal como se entende explícitamente, Pero usted está me preguntando o que vou a facer, non? Estamos preguntando. sí. Claro, pero que estou dicindo eu, estou lle preguntando, o sea, contestando. O que vou a facer? O que marque, o que decida a lei e o que eu poida facer. E se teño no meu libre albedrío, pois facelo por resolución ou traerlo a pleno, pois decidirei a maior transparencia posible, nada máis, non pasa Vale, nada. pois entonces non. Pois é o que hai, non é outra cosa. O que lle digo é, Non hai, nós tenemos la Con permanencia respecto- outra vez, deixar outra vez a pleno. Con Volva respecto- ahora e volverá, non pasa nada, non? Pero isto é unha desafectación. Eh? O orden do día é unha desafectación do camiño. pero no orden do día, é unha desafectación que máis aquí fai referencia No, á permuta. a permuta, hombre. Nós te No, no. pasa con... Bueno, O todo orden do día, porque bueno, pero a si documentación está así, Iglesias. non ten que ver a documentación, non se ten. Bueno, vale, no, é todo no mismo expediente. Bueno, xa é verdade. Vai todo no mismo expediente. No ¿Qué? informe Pero non é contestan que vai haber un... No, Aquí ahora, hai unha discrepancia No. moi grande entre se vai facer unha Entre os desafectación técnicos e os abogados, ou se se está tramitando unha sola unha desafectación e posteriormente se Todo. vai tramitar unha permuta ou se xa se está tramitando todo. Ese é o que se está aquí dirimindo ahora mesmo. O técnico aquí di que se se tramita só unha desafectación, nun informe di que non é necesario o informe de patrimonio, noutro di que sí que é necesario. Pero vamos E aí, con respecto á desafectación, non podemos dirimir, porque claro, cal escollemos, este ou este, non o sei, terá que decidir as autoridades competentes ou as persoas encargadas. Pero, con respecto á permuta, sí que é necesario o informe preceptivo da Dirección Xeral de Protección do Patrimonio. Entonces, se usted quere facer a permuta, e vai despois tramitar a posterior e podemos pedir o informe despois, pero se xa estamos aquí habilitando para facer a permuta, tiñamos que ter o informe ahora mismo aquí, e non o temos. Pero nós temos que cumplir a lei. Por eso le estou preguntando, porque non sei se está cumplindo ou non. Pero vamos a ver, Porque o procedimento está sendo formado. Pero vamos a ver, usted terá dudas que queira, pero nós temos que cumplir a lei, e usted tamén, xa está. Home, Pero claro. nós temos que cumplir, non é problema. Pero eu quero que me aclare, non me O que acaba de pasa é que aclarar. non podemos facer si unha persona fai unha alegación, é o mellor en términos que cree que é justo o dereito, é o mellor pois non o ten. Entón, nós temos que tirar para diante, as cousas hai que facelas, hai que deixar que isto avance para diante, non podemos terlo aquí enquilosado, vita na terra. Pero usted sabe o que lle estou dicindo. Estou Sí, dicindo no, que sí. usted está tramitando Sí, aquí a vamos permuta a ver. e faltanos un informe. Nós temos un informe jurídico. Determinamos que cada desafectación, que non ten un informe da Dirección Xeral do Patrimonio. Pero non fai falta neste momento, señor. Eso non o sabemos. No, pero jurídicamente, hombre, vamos, ahora hai informe técnico, hai un jurídico O informe técnico se lle digo. enero. Informe técnico de agosto. O expediente deberá someterse a informe previo da Comisión Territorial de Patrimonio Histórico e Artístico de A Coruña. Bien. Informe de agosto, do Pero- mismo arquitecto técnico. Bueno, E posteriormente xa nega isto. Entonces, non nos Non sabemos se nega, realmente non. é necesario ou non é necesario. Non nega. Nós o que sabemos é que aquí faltanos o informe de patrimonio. vamos a ver, pero que non Eso fai é o único falta que podemos neste decir. momento, señor. Eso digo usted, pero aquí contradices un informe do arquitecto técnico co outro. Ben, noso informe jurídico que fundamenta o informe técnico nos dice que non é necesario eso. E nós vamos para diante, pois ahora só o jurídico non nos deber. Nada máis, non outra cousa. Vale, entón ustedes aceptan que evidentemente non é necesario o informe. Ustedes Pero vamos non é a ver, necesario o hombre, informe. que non é que diga eu eso, nin unha cousa, nin a outra. Estou dicindo que vamos a Eu cumprir a lei. entendo eso. E nada máis. Eu entendo perfectamente eso, Usted que quere non é oír necesario informe. o que usted quere oír, pero non. Vale, o sea que vamos a dar adiante eso. xa. Fáltame un punto. Vale. Tenemos o secretario dicir exactamente cal é o procedimento legal punto por punto. Iglesias. Porque aquí propós unha desafectación non é unha permuta. Vale. Está aclarado eso. No, É que non é exactamente Pero o mesmo. dígame, a ver, que máis?
non é exactamente o mismo, e nós non sabemos exactamente que estamos tramitando aquí. Se unha desafectación cunha permuta ou unha desafectación para despois facer outro expediente dunha permuta. Non o sabemos, non nos queda claro. Non nos queda claro. Non lle queda claro como Non nos queda claro. Son distintos. Claro. Vais a facer despois outro procedimento. Pero que non ten nada que ver. Estamos habilitando ao alcalde para que o poida facer sin vir ao pleno. Pode ser, pode hacerlo por resolución, que é a lei así, pero pode traer a pleno, non pasa nada, con eso, que aquí é transparencia. Entón, entendo eu que para que o pleno poida decidir ao respecto, o informe da posterior permuta xa sería necesario traerlo aquí, porque se despois usted vai facer unha permuta sin contar ca corporación, nós, a día de hoxe, para decidir habilitar esa posterior permuta, temos que ter xa o informe. Usted fala a futuro, outro expediente vais a someter a pero vamos a ver, alegación. a ver, estamos aquí. Teóricamente, para poder permutar un ben, ten que estar respetado o dominio Sí, público. eso é perfecto. Eso sí, Sí. eso sí, Claro. e máis a inclusión de inventario. Hasta aí é un punto do orden do día que traemos aquí, que é a desafectación, que non ten ningún Para poder problema. facer unha permuta, hai que facer mente a desafectación. Exactamente. Ahora, o perfecto, que se estamos fai de é acordo. a desafectación. Correcto. Claro. Cando se fai a permuta, habrá que solicitar todos os informes. Claro, que é o que nos basamos nós, que vamos Esa é competencia. claro, Pero- E vai a poñer a información pública, expoñer a información pública. Vai haber publicidade. En teoría é necesaria. Non é En necesario. teoría non é necesario, Para a vale. permuta non. Vale. que se hai que Traer traer o reglamento de bens. Perfecto. é que as cousas son así. No, te estamos preguntando, nada máis. Pero xa lle estou respondendo máis unha vez, pero é é o que hai. obrigatorio que o ben non está afectado a un uso público. Claro, Sí, sí, claro, eso sí. Claro, É o que ao ser un camino, exactamente, o sea, exactamente. Vale, con respecto ao terceiro punto, que é a propiedade. É que aquí existe unha disputa entre dúas persoas que reclaman a propiedade do terreo. Eso está aquí, porque senón non aparecerían estas alegacións. E francamente, primeiro, o catastro, os planos do catastro que se foron, que se indicaron aquí, usted sabe como a mí que o catastro en Rois está feito un desastre. Falamos moitas veces, isto veo aquí mediante unha moción, o levantamento catastral, cando nos solicitamos, usted así hai actas plenarias, na que usted recoñece que o levantamento catastral está mal feito, que hai moitísimos e extendidos errores, e que, por tanto, non se pode dar por certo. E daquela, bueno, tiñamos, con respecto á solución que lle dábamos un outro, tiñamos discrepancias, pero sí que os dous recoñecíamos que o levantamento catastral é erróneo. Por lo tanto, a mí unha propiedade, reclamar unha propiedade co plano catastral, a mí, habendo estes extendidos errores, a mí, baixo o meu punto de vista, non me parece garantista da propiedade. E os documentacións que nos podemos ver, aquí ninguén aportou un título de propiedade. Aportáronse distintas documentacións, testamentos, que máis había por aí? Non había un título de propiedade. Non había título de No, propiedade. non hai ninguna. Non sei, peraí, pois. En resumidas cuentas, que de todas formas Un documento de transmisión en vida. Estou dicindo que a propiedade, as propiedades, a todas as persoas que traen aquí, se lle facilitou todos os datos, nada máis. E unha persona, como eu, non está de acordo porque non se cambie, pero se está na postura de ir ao Concello e o Concello que decide, de facelo. É así, porque pode facelo, e por iso fai. Mire, facer o trámite. O trámite, a cousa é facer o lugar. Bueno, pero o trámite Bueno, independentemente de todo iso, non acabei, pero está falando con o seu compañeiro. en realidad está falando casi todo o mundo. Pero máis desa parte, E a palabra que aquí, bueno, dígalle aos seus compañeiros. un testamento ou unha transmisión en vida non é un título de propiedade. E, por tanto, é difícil justificar a propiedade mediante un documento deso. O que quero dicir con isto é que non temos garantías, vamos a facer unha permuta sin ter garantías de quen é o propietario do terreno. E, por tanto, eu creo que o Ayuntamento, se sigue este procedimento, está se arriscando de sobremaneira, porque non sabe exactamente se está realizando correctamente o procedimento ou non está. Eu creo que o primeiro que ten que facer o Ayuntamento é saber a ciencia cierta, sin risco, de quen a quen lle corresponde a titularidade do terreno. E a posterior que faga a permuta ou que considere apropiado. Pues está a favor ou non? Eu creo que se está realizando unha tramitación dun expediente sin garantías suficientes e sen acreditar a formalidade do procedimento. Está en contra, non? Que quere votar? Nos vamos pedir que se vota unha alzada. Sí, sí, está mal alzado. Nos, aquí votamos unha desafectación, non votamos a Nos queremos que permuta. se vota unha alzada.
que está hablando por aí vos. A ver, Está hablando por aí vos. Os pasos cales son? Desafectación e posterior. É o procedimento ordinario, mano alzada. pero vamos Pois semana alzada, non vamos semana Todo alzada. regulamento de Vamos, hombre, pero pregunto, pero vamos a ver, hombre. Queremos que se... Aquí non hai permuta de nada. Aquí Non hai permuta de nada. hai desafectación. Está liando vos, está liando vos. No, ahora non. A ver, Tengo muchísimas dúbidas sobre vamos a este ver, Non vai ser problema permuta, non va a problema ninguna permuta. Non é que sempre se aprobará as permutas. Aquí hai uns informes técnicos, jurídicos e contradictorios, vamos a sentido. vamos a ver. Vamos a votar agora. A ver, votos en contra. Eu voto a favor dunha desafectación que é o que me pongo o punto do orden do día. Bueno, Unha desafectación. Bueno. O resto xa votaré. Vale. Y ustedes en contra de la desafectación, ¿no? En contra de la tramitación do expediente. Vale, en contra de todo. Contra. Muy bien. No, no. Xa están A favor. Veña. Vamos a ver, vamos a ver secretario como tal. Vamos. Sí, Como votamos ao punto do orden do día, un PSOE, pero non sei na iglesia. Abstención. podo facer unha No, eu vou a favor, señor. Él votó a favor. Da desafectación. Sí, señor. Pois aí está, vos. Que pon aquí? Que pon? Votamos outros. Que pon aquí? Aceptación, non? Aprobación definitiva de desafectación. E Iglesia votou a favor. Non de permuta, Ese es claro. Así que conste nada. pero usted verá De desafectación. A desafectación é unha cousa. É desafectar un camiño. A permuta é outra cousa. Sí. E a permuta se pode ver. A favor ou a abstención da defensa desa Porque li un expediente non quere dicir unha permuta sea legal. Claro. Venga, Eu voy a pasar en contra. Vale. Bueno, pues venga, vamos a pasar al punto número 6. Ahora pedimos un punto de orden do día, pedimos mi permuta, despois desafectación, despois metemos la permuta na desafectación, dos expedientes que non sabe se van xunto ni se van separado, explicou sobre a gata, de sobra te explicou, de ver. Pero xa sabemos. Non que se está desafectación e permuta, non pode poñer este punto de orden. Pero aquí estamos desafectando, eu utilizando o caldo para que faga. Está desafectado. Está desafectado. Estaba dando día, non se pode votar máis que son das desafectacións. Claro, non desafectación. Estás desafectando, pero a veces estás autorizando unha permuta posterior. Autorización facedora. Eu entendo así. Vamos a punto número 6, aprobación definitiva convenio urbanístico entre o Concello de Rois e Aluminios Cortizo. O Pleno Municipal de Concello de Roi, na sesión ordinaria celebrada el 15 de marzo de 2019, aprobou por unanimidade dos presentes o texto inicial do convenio urbanístico entre o Concello de Roi e Aluminios Cortizo, por fin de monitorizar o procedimento urbanístico que responde ao Concello no proxecto sectorial de incidencia supramunicipal instado pola empresa. Rematado o período de exposición pública e non habendo formada de relacións no período de exposición, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente o convenio urbanístico de execución do proxecto sectorial de incidencia supramunicipal promovido pola empresa Aluminios Cortizo S.A. que con condición se describe. Convenio. E segundo, facultar ao alcalde do Concello para que suscriba os documentos que sexan necesarios en orden a execución do acordado. Nada, o único que podemos preguntar é se lle teñen estes 180.000 euros. Xa te deste. Xa o dixo antes. Así que nada. Sí. No, pero xa sabía traído, xa sabía falado. O que Pasa que agora é outro trámite que hai que facer. Teño unha pregunta. Convenio que se logo. Que eu non recordo. Non recordo. Non sei se usted o recorda. A vos. Vendéramos unha finca que había aí para a sectorización do polígono de Cortizo. O que non Sí, recordo, sí. por tanto vendéramos esa finca. A 10 euros, creo, un metro cuadrado. De cantos metros cuadrados era? 4.200, más o menos. 42.000. O precio que había naquele momento, no, a finca era... Precio. No, pero había, non tiña nada, era unha cota que, bueno, que todo está ali, non? Vamos, que é precio de mercado, no, digo de mercado de todo o que pagaron a gente. Podía, a mellor, un litigio que pode haber unha persona, pero en general a xente foi a iso. Incluso a menos, outros a mellor un pouco máis, bueno, fixo un baremo. E nos, lógicamente, pues, hacemos eso. Non se va a tratar nada de negociar o convenio urbanístico ni nada. Pero o convenio urbanístico é por lei, Iglesias. Eso é por lei. O convenio é por lei. Hai un sobrante, claro. Pero te pode chamalo incluso para organizar aquí, pois... Unha trompeta. Unha municipio, pero vamos a ver.
Se eu tiño que facer todo eso, non acabamos máis, señor Iglesias. Non acabamos de vos e non é. Non te fales de vos e non é. Pero, ahora de outra maneira, joder. non claro, Iglesias. A veces vos está pasando. Iglesias. Tu dixemos pola derecha, iso é unha cousa que asusta impensable. Non nos estropea, home. Deixe estar a esta cosa igual. Veña, vamos a ir. Venga. A ver, adelante. Visibilidade izquierda é normal, visibilidade... A ver, a formación ambiental, a favor de todos. Sí, a favor. Pues está, a favor. Unánime, gracias. No se juego. Muchas gracias a nosotros. Gracias a todos, gracias a todo el mundo. Ahora, non me recordar por da miña dereita non vos camparan a esta persona que les fala. A ver, vamos a ver. Aprobación definitiva do regulamento orgánico da corporación. Outra jodida. Outra. Que pasou? Señor Iglesias. Esto chamase tocar o huevo. A ver. Pero que ten que ver. Son maneiras de expresión, non? Digo, a ver. Eu non sei como nos vamos a facer mesas de negociación, porque ao final eso non sale nunca. Oye, está me dando idea. Esta é unha regulación bastante que facemos aí, non sei para qué. Asustaste con a cámara. No, non sei se por facer o regulamento. No, se outro día se ten que facer o regulamento. No, pánico escénico. Hai que ser avanzado. non é problema. No, Isto creo que é pasajero. Totalmente pasajero. Bueno, a ver, alguna cousa. Cedo a palabra a Patricia. Pero vai a presentar. Bueno, Como queda? no, a mí igual, como que ya respecto ás enmendas, bueno, non vamos a comentar nada, solo na alegación na que vi concretamente no expediente de aprobación inicial do regulamento consta incorporado o informe da Secretaría da Corporación emitido con data 23 de 2019, polo que non concorre o incumprimento que ao que aludimos nós, non? O informe nos solicitámoslo o día 7 de outubro. Fixemos a solicitude de dous informes jurídicos, un sobre a legalidade de suspensión de pleno que salvo error ainda non se nos contestou e outro sobre a tramitación do regulamento, e o día 5 de novembro, curiosamente, de forma presencial, preguntei ao señor secretario se tiña os informes e díxome que non. É curioso que se saca un informe do 23 do 10 do 2019 cando a posteriori non estaba. Perdón, teño que... Vale. Chao. Vale. O informe do 23 de outubro presentóusenos ao día seguinte do pleno ordinario de xaneiro deste ano. Chamársenos desde o personal para vir a verlo. E antes, a pesar de solicitar, ni se nos enviou, ni se nos comunicou que estaba. E nunha data posteriori ao 23 do 10, visitouse o Concello o día que se presentou o día que presentei a solicitude de subvención para a asociación e dixeronme que non estaba. Non está a persona que vale. Simplemente para que conste. Pero que, no, pode constar, pero que non está esa persona aquí que é o secretario. De todas formas, por eso precisamente, en virtud de todo isto, para que quede claro todo, cando estén aquí, de que sea presencialmente, firma o día que leven de que leva unha información ou leve algo. Por si acaso ten algún error ou desmemoria. O día que o vimos ou aseñamos por eso, claro, e de eso xa deixou claro. Eso que poñer en dúbida a súa palabra, te das por feito que a súa palabra ten que ser certa. Eu partindo coa fe, pero supostamente nós cando falamos temos que falar con certeza, e se non incurrimos. Vamos a falar pausadamente, non tivemos un percurso. Que fale a señora concelleira, que fale a señora concelleira, non falemos todos aquí, porque se non facemos nada. Respecto ao regulamento, en termos xerais, é curioso todas as faltas de ortografía que ten o regulamento orgánico. É curioso, sobre todo, por dúas cuestións. A primeira,
que o artigo 68 do propio regulamento 68.4 o Concello de Rois promoverá o incorporación e normalización da lingua galega en todos os ámbitos sociais nos que desempeña as súas competencias. É curioso que presentemos un regulamento orgánico onde vamos a promover e incorporar a normalización da lingua e onde temos contratada unha persoa como normalizadora lingüística e que se nos presente este regulamento que está cheo completamente de erros ortográficos, comas mal postas, bueno, os acentos xa non ten xeito, non son filóloga, é unha observación que fai, eu non a fixen, porque eu podría dicir que non é por nada, pero fun por letras, que algo deso sei, pero non a fixen. Vale, como non é o meu deber, non é o miña, eu non teño que facer iso, se non está hai unha coma mal situada de feito que nos beneficia ao positivo. A mí sacábame, non te, bueno, xa sabe que... Non, entregaremos algunha vez. Que non pode ser, pero bueno, os textos pode haber errores, non é nin a favor nin en contra, non son entendibles, Sí, claro, porque calquer escrito non é tomar ao pé da letra o mellor o que lle quero decir, eu estou igual o tomo como un insulto, cando eu a mellor estou alabando. Sabe que hai esa suspicacia nas cousas, que ao mellor non se dá conta. A persoa que as persoas que interviron na as persoas que interviron na redacción do regulamento non son as responsables de que eso este mal escrito. É dicir, se temos unha persoa cas funcións de normalizadora lingüística, o menos que podemos facer é se un texto se vai a publicar nun boletín oficial, corrixilo con anterioridade á súa publicación. Pero hai personas que van dentro do seu... Se está facendo labores catastrais, lóxicamente non pode facer isto. Que di usted de labores catastrais? Que estamos dicindo, se o secretario calquera fai un informe, o mellor non dá a trasladar a iso, me entende? Claro. Que esa é a diferencia que hai. Entón, ao mellor sale de motu propio da persona que fai iso. E ao mellor collón non pasa. Dice, lo hago, fago así e traigo fuera. E non lle podo dicir, non digo a mí que yo vou a traducir, pois ao mellor dice que non. Dice que non quero que se toque isto, porque non quere ele. Oiga, esa simplemente era unha mención, nada. Bueno, hombre, non, unha mención que vamos, que... Pero que xa estaba formulada, non? Para que temos unha normalizadora lingüística. Que sí. Se nos pasamos de formulada, se teña en conta. Claro, pero non xa temos en conta. No, pero aprobar o texto tense que aprobar así, se o van a aprobar, quero dicir, que as súas faltas. Bueno, home, ese é un texto, nada máis, que podese pasar a limpio porque isto é unha documentación e non tampouco é... Non, porque está publicado. Bueno, home, pero vamos a ver, pero non ten nada que ver, hombre, venga. Está publicado. Eu sei o que quere dicir, a usted non lle gusta Pérez. Vale, despois... Non lle gusta, pero lee, que lle dá o curso. Sí, por Dios. Cuidado. Está a linguaxe sexista. O texto está cheo de linguaxe sexista. Lóxicamente, xa sei que todo o personal do Concello ten formación en igualdade de xénero e demais. Pois hai un tratamento discriminatorio hacia a muller, xa que neste Concello nin hai concelleiras, nin vai haber alcaldesas, parece ser, mentras este vigente este regulamento. Só hai concelleiros e podías incorporar ao texto, é dicir, hai linguaxe non sexista que se podía entregar para evitar isto. No ano 2020 publiquemos un regulamento con linguaxe sexista, pois bueno, nada. No, bueno, me podía parecer aí que a miña parexa é o pareixo meu. Parexa, vamos a... Pero por favor, non manejo. Pero si o persona que fai iso... No meu turno de palabra, por favor, respétenme, cando remate, se quere, contes. Venga, vale. Non se preocupe. Non sei quen é peor, quen fai a gracia ou quen lle ríe. Bueno, o que lle aplaude. Despois é gracioso tamén que no limiar da proposta do regulamento orgánico diga tiveronse en conta as experiencias registradas en corporacións de rango semellante ao de Rois ou de outros concellos achegados, así como algunhas solucións do dereito parlamentario. É curioso porque teñen en conta outras corporacións e demais, pero non teñen en conta a opinión dos que representamos os votos de 1.250 veciños e veciñas deste concello, porque non tiveron en conta as propostas da oposición. Ninguna. Empezamos por regulamento propiamente dito, lóxicamente en cuestión de dúbidas,
queda a interpretación do regulamento á alcaldía. Aquí puseron alcaldía, e na alcaldía, isto é linguaxe non sexista, se donde pon alcalde puseron alcaldía, se solucionábamos isto, e non hai que poñer alcalde barra alcaldesa. É máis sinxelo do que parece. Despois, en canto á organización municipal, poñen os órganos municipais necesarios e complementarios, e aquí non contaron cas comisións informativas, que actualmente non existen, pero, como saben vostedes, si temos máis de 5.000 habitantes no Concello de Rois, e son obrigatorias. Conmigo, usted está máis mal informado. Está máis mal informado. A ver, non deixe acabar na cabeza, porque vexo que, bueno, que de acá, non se preocupe. Pero bueno, teníamos que chegar a 5.000, ¿eh? A ver, non, a ver, vamos a ver. Perfecto. Despois, respecto ao dereito á información dos membros dos órganos colexiados, respecto á convocatoria, donde se indica a información está a dispor dos concelleiros na Secretaría do órgano colexiado desde o momento da convocatoria de sesión, sempre nos dan a información sesgada, quero dicir, danos certa documentación, por exemplo, se vendo o expediente de Liñares, atopámonos con que había un informe de secretaría que non tiñamos, un informe que tiñamos que haber tido para o pleno do mes de setembro, non? No punto 4, din, os concelleiros teñen dereito a obter copia de documentos concretos contidos nos expedientes administrativos que se refiran á información que aínda este en curso de elaboración, bueno, vetan a opción a que se refira a información que aínda este en curso de elaboración ou de publicación xeral. Como saben, solicitamos acceso ao Plan Municipal de Igualdade que levan redactando desde o mes de agosto, non se nos dou alegando que aínda está en curso de elaboración. Nos facigámonos para verificar que efectivamente ese plan que se estaba elaborando. En canto ás sesións ordinarias do Pleno, o Pleno celebrarás en sesión ordinaria con carácter bimensual no día e hora fixados pola propia corporación de concorrer en razóns de interese público que justifiquen a presidencia logo de consultar os voceiros dos grupos políticos pode cambiar a data. Incumpliron no mes de xaneiro co Pleno ordinario, que en vez de ser el luns foi o martes. Decisión unilateral dos concelleiros e concelleiras do PP. Sin falar con ningún portavoz, ni nada. A notificación, está ben que a convocatoria das sesións extraordinarias deberá ser motivada, non sei con que motivación se levou, por exemplo, o regulamento orgánico, a aprobación deste regulamento hoxe. Non vimos ninguna motivación de que eso este en sesión extraordinaria, pero está. A notificación e publicación da convocatoria das sesións plenarias, alegrámonos que a partir de agora, como van a aprobar, vai a ser por medios electrónicos. Entendemos entón que agora todas as convocatorias nos van a chegar por medios electrónicos e a documentación. Falan da unidade de acto, do principio de unidade de acto, o que está ben, pero, por exemplo, non puseron as causas de suspensión do pleno. E, por exemplo, falta, é dicir, no que levamos de legislatura, o presidente suspendeu un pleno sin xusta causa, como foi o pleno ordinario de setembro, que parece ser que non existe en ningún lado, e realmente aquí non se solventa nun regulamento orgánico, o lóxico é dar solución a esas cuestións que na normativa estatal e autonómica non aparecen. Por certo, que no anterior pleno dixeron que as grabacións non eran actas, e aquí pon que as grabacións recibirán o nome de actas audiovisuais. Simplemente por curiosidade, non temos nada contra dese punto en concreto. Despois tamén figuras como, por exemplo, os alcaldes de barrio
que danse a posibilidade de que existan, pero en realidade non está regulado cales son as funcións, sería no regulamento orgánico como unha figura deste Concello que se debería regular. É dicir, se queremos manter unha figura do antigo réxime de Carlos III, pois lóxicamente que menos que apareza cales son as súas funcións, porque nos descoñecemos esa parte de levar a propaganda. Como estrutura orientativa das sesións ordinarias, na estrutura das sesións ordinarias hai que dar conta das resolucións da Alcaldía e Xunta de Goberno Local, punto que se saltaron no pleno ordinario de xaneiro do 2020. Despois, en canto ao número máximo de iniciativas, lóxicamente non nos parece que respete o principio de proporcionalidade que todos os grupos políticos poidan facer só 3 preguntas. O sea que as preguntas deberían ser proporcionales por representación. E aquí, no artigo 48, ningún concelleiro no uso da palabra poderá ser interrumpido mentras fale. Tamén nos parece escaso o tempo de 5 minutos. En algúns é suficiente, si é certo, pero si é escaso para a deliberación de certos debates 5 minutos. Sabemos que queda a criterio do presidente conceder máis tempo ou non. Sabemos que non nos van a conceder. E entón tampouco nos parece que sexa seguro unha intervención simplemente de 5 minutos, porque en algúns casos é suficiente e noutros non. En canto ás preguntas, o problema que temos é hai que presentalas por escrito con anterioridade a 5 días, é dicir, antes de que nos fagan a convocatoria de pleno, que é curioso, non? Nos temos a documentación, notifícasenos normalmente, por exemplo, neste caso, notificaronos o venres ás 8 da tarde, non podemos recoller a documentación hasta o luns, con suerte se nos dan toda perfecto, se non temos que volver o martes e o mércoles é o pleno, pero temos que presentar as preguntas por escrito 5 días antes. Que non se sabe se son hábiles, 5 días hábiles. No caso de que nos presentemos 5 días hábiles, pasarán para o seguinte pleno. O que tampouco dá seguridade, porque como convocan os plenos ordinarios cando lles apetece, tampouco nos dan a seguridade, pois en vez de ser o primeiro lunes do mes impar, luns hábil do mes impar, resulta que o fan a martes ou mércoles porque en ese mes se apeteceu, cal é a nosa seguridade xurídica. Entón, e a parte, non a este regulamento falta a parte de participación cidadá, que non sei se van a facer un regulamento posterior para a participación cidadá. Bueno, eso é dicir, a Lei 57/2003 de 16 de decembro de medidas para a racionalización do goberno local establece e regula que todos os entidades locales deberán establecer en normas de carácter orgánico procedimentos e órganos adecuados para a efectiva participación dos veciños e vecinas. No anterior pleno que falamos desto, decían que se os veciños tiñan algunha petición se metía por registro. Eu cando, antes de estar aquí, que era unha veciña normal, nunca me contestaron a ninguna das solicitudes que presentei por registro, nin a ninguna das cuestións. Eu non sei se o resto de veciños, se a alguén se lle contesta ou non, pero iso tampouco é un procedimento de adecuado e efectiva participación dos veciños e veciñas. Remate. Non me dirá que son 5 minutos ou 10.
Mire, É que hoxe ainda non está aprobado. No, pero por eso digo eu que vaya, se non lle concedo sempre, fala que cada un que lle dá gana e non hai problema. Bueno, eso non temos problema. Bueno, claro. Mañan tenémoslo, pero... Esa está clara, me parece moi ben, hombre, é loco. E usted, como ten unha memoria que non sei se frágil, dice que Rois, que vamos, sendo concelleira, fai pouco no pleno, trouxemos o do padrón de habitantes e dice que temos máis de 5.000. No, digo que as Vamos a ver, non dicen señora eso. Conde, non discutamos. Ese é o que desgranó usted. Acabo, ¿qué? Ese é o único que desgranó usted. No, acabo de decirlo, por favor. No, Mire, pero acabo de dicen decir- Usted comete outros errores tamén, No. Estamos falando, por Dicen eso. que as comisións informativas son obligatorias a partir de 5.000 habitantes, co cual, si mañán tivéramos 5.000 habitantes... Non dixo eso. Sí. No, de maquillar más. Estamos, Se mañán temos 5.000 pero que estou falando, De feito, escribíronse nas alegacións. Estou falando, pero vamos a ver se... Bueno, pues despois. Non hai máis, acaba a Pois entonces déxeme explicar o que non Vamos a ver. entendemos. Se mañán Mire. temos 5.000, o regulamento orgánico non cumple con... Hai que cambiarlo, xa está, venga, xa está. Mire. Perfecto. Xa está, hombre, por favor, hombre. É que non me pode dicir a min, usted ten unha opinión particular, personal, da súa vida, da outro que den, dice que veo aquí, que piden por escrito, depende, se nos pide que lle vayamos a arreglar non sei que, pois é a juicio do goberno, No. se se pode facer ou non. E son solicitudes que temos en estudio, como é normal, igual que todas as reunións, e non todo o mundo presenta por escrito, outros sí, e por presentar por escrito, pois digamos que non é a panacea. Bueno, eso para que lle quede claro, porque usted, Que non a min creo que puedan pode engañar unha vez, pero non dudas. Mire, para empezar. Vale. Así digo unha cousa, non hai máis palabras. Por favor, non. Sí. Mire, por que se arroga Os os 1.200 votos? No, con toda a oposición en global. Pero por que fala en nome de outro grupo? No, non fala Dígame, en nome de outro grupo. pero dígame por qué. Falo de que non se tiveron Pero en conta as propostas de unha ou de outra. Perdi, non está a persona aquí, Non terá que está. decidir, pero usted fala en nombre dos outros. Usted cree que Porque sei que non tiveron en conta. ustedes creen que é toda a oposición usted? Non. No, pero aquí está reflejando. Non estará un abultamiento. Non, absolutamente. Hombre, por favor. Bueno, mire, e despois, xa digo, que para ser concelleiro hai que vir aprendido. Sí, a verdade. E despois, vamos, que o pleno xa pon ben claro no regulamento orgánico que o alcalde a convocatoria dos plenos, igual como un pleno que se cambiou por unha concelleira que o pideu, que cambiamos, Pero sin problema falamos ningún, cos voceiros. que nós, cando sea, tamén chamamos a quen se cerran banda e dixo que non, que ahora non se podían cambiar. Moi ben, tal ver, tal esperar, non pasa nada. Pero no regulamento orgánico o dice que De forma obligatoria. a juicio do alcalde pondrá o pleno. Sí, señor. Pois vaya ao artigo, por vale, favor. veña, vamos a ver, non deste, falamos do outro, do primeiro que aprobamos no segundo pleno, vamos, mira. Despois a comunicación por medios electrónicos, estamos falando que será por medios electrónicos ou incluso, para se a xente que non o ten, ou non quere que lle collan nun momento dado esa persona que ao mellor está na casa, non quere que lle collan a documentación, pois moi ben, chegas ali, non está, por correo electrónico tamén, é que firme de que o recibeu, porque así xa non ten opción de dicirlle que yo entregan el personalmente, non se pode entregar a alguén que está na casa, e te aquí. E despois, dice que no tema do tempo tampouco, o tempo, desde logo, que ten o que ten, damos de tempo de sobra, e que aquí, polo que vexo eu, de 3 falan 3, e non é así, pero bueno, para que vexa a bonomía da persona que preside esta corporación. Vale, que lle quede claro, vale. Pois nada máis. Quero falar. Ben, pero... Diga a palabra. Pero... Primeiro, voz e voto. Voz e voto, concelleiro. As actas dan voz e voto. Vamos a ver. Señor alcalde, usted non me pode negar a palabra, señor alcalde. Pois entonces déxeme falar. Acabo de falar eu, señor. Eu pedín a palabra. Por qué? Porque usted dixo a palabra desa concelleira compañera. Sí, pero eu, independientemente de eso, podo solicitar a palabra. Pero non la ten. Como que non? Teño dereito a voz e a voto. No. Está me negando o meu dereito. Está negando o meu dereito. Non me debo ningún dereito, hombre. É simplemente... Pois entón déxame falar. Veña, está. Non, quero preguntarlle algo. Votamos. Quero preguntarlle algo, señor alcalde. Usted aquí dixo que non responden a todas as solicitudes. A min non me responderon a moitas solicitudes
nin me respetaron o silencio administrativo, en moitos casos. E usted sabe por que yo digo, polo tema do local, que lle pedimos. Verdad? O local se Nin responde, nin respetan. Non respeta usted? No. Está sereno? No. Usted é respetuoso? Con que? Con usted? Bueno, hombre. Estou bastante máis respetuoso con usted que usted con nós. Bueno, por favor, hombre. Quédalle bastante. Eu aquí sei que o que Vamos a votación. que soltou certas impertinencias foi usted. No, hombre, usted se corrijo algunha, que xa yo dixen eu. Vamos a ver, vamos a votación desto. A mano alzada, logo. A favor. Que as correccións... ¿Y en contra quién? Que as correccións... No, este reglamento. Non me diga Estrictamente comas como está. y Corrección. puntos y comas. No, no, sin las Votamos correcciones. estrictamente esto. Votamos estrictamente Pero esto. bueno, Sin ninguna corrección. si era un error, Estou non se preguntando. preocupe que venga definitiva, non hai problema ningún, non pasa nada. A pasar, No se corrige menos lo que son interpretables as cousas, xa o sabe, non? Sí, sí, Cando se sí. diga, a ver, votan a favor ou en contra? En En contra. contra. Ah, en contra. Bueno, gracias de todas formas por votar. Xa le baixas a votación que te queixes.